Bueno, boas tardes. Son as 8 menos un minuto, pero, bueno, como estamos todos, a señora Boga excusou a súa presencia no pleno de hoxe, entón vamos a comenzar xa que estamos todos. Sesión ordinaria do xoves 21 de outubro. Cos seguintes puntos da orde do día. Apartado A, dación de conta dos decretos da Alcaldía. Son os decretos que xa estuveron a disposición de todos os concelleiros e, bueno, traense ao pleno para que se coñezan. Punto 2, dación en conta de informes económicos orzamentarios. Pois é o mesmo caso. Aquí hai os informes que son preceptivos están neste punto 2. Terceiro, dación en conta ao pleno do informe da Secretaría de Intervención, análise da situación actual do control interno na súa modalidade de control financiero no Concello de Dodro. Este é un informe que realizou a secretaria doña Sandra María García, que ten 14 páxinas, que todos os concelleiros o teñen a disposición e, polo tanto, salvo que a secretaria teña algún interés en que le damos algunha parte ou algo, vamos a dalo por coñecido e pasamos ao punto seguinte. Dación en conta ao pleno de asuntos varios. Neste caso, no día de hoxe, non hai ningún asunto para dar neste punto e pasamos entonces ao apartado B, que son deliberación e acordo, donde empezamos co punto 5 da aprobación. Se procede das actas das sesións anteriores. Aí hai as actas, recórdame de que sesións, por favor. Do 12 de agosto e do 30 de setembro, por orden cronolóxico. Estuveron a disposición dos concelleiros, hai que aprobalas e, polo tanto, entendo que, bueno, vamos a dar un turno aos portavoces de todos os grupos políticos. Empezamos ca acta do 12 de agosto. Portavoz do Partido Popular, por favor. Nada que obxectar. Portavoz do Partido Socialista. Tampouco, nada que obxectar. Portavoz de Unidade Veciñal. Nada que obxectar. Portavoz do Bloque Nacionalista. Boas noites a todos. No, tampouco hai nada que obxectar. Pois pasamos á votación. Votos a favor da aprobación da acta 221/6. Queda aprobada a acta por a maioría, abstencións, votos en contra, non sei os que hai, e abstencións, entendo que tú, vale. Pois que a abstención da señora Adriana Soñar. Gracias. Acta do día da sesión ordinaria do 30 de setembro, que é acta 2021/8. Pois o mismo, vou dar un turno de intervencións a todos os portavoces. Portavoz do Partido Popular, por favor. Nada que obxectar. Portavoz do Partido Socialista. Nada que obxectar. Portavoz de Unidade Veciñal. Nada que obxectar. E portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Tampouco hai nada que reseñar. Vamos a proceder á votación da acta. Votos a favor da redacción desta acta. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 5, 3, 8 votos e unha abstención. 6, 3, 9, perdón. Corrixo. 9, sí, eso é. 5, que estaría pensando. Bueno, modificación Plan Xeral de Ordenación Municipal número 4 de Camiños. Recurso de reposición contra acordo plenario de aprobación provisional. Aí houve un pequeno erro que nos vai explicar, se non ten inconveniente, a secretaria sobre a tramitación deste Plan Xeral. Na tramitación do pleno anterior era a aprobación provisional e xa non había lugar a máis recursos, digamos. O que pasa é que, bueno, polo que se ve, trasladouselle a unha das persoas afectadas unha frase mal e, bueno, temos aquí un... Entón, isto non ten nada nin que votar, nin nada, é para coñecemento e nada máis. Hai que votar, bueno, pois nada, pois volvemos a votar. Hai que votar en contra do recurso ou a favor da aprobación, porque agora mesmo non me... Perdón.
Inadmitir o escrito presentado por parte de doña Berta González ten dúas... Pódense votar conxuntos, non? Sí, votanse conxuntos. Bueno, o primeiro punto é inadmitir o escrito presentado por parte de dona Berta González Romero con número de registro de entrada 1671 de recurso de reposición contra o acordo 12 de agosto de 2021, modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal número 4, aprobado inicialmente por acordo del Pleno de 27 de novembro de 2020, polos motivos arriba expostos. E segundo, notificar o presente acordo a doña Berta González Romero. Como hai unha votación, entendo que habrá que dar un turno de intervención a todos os portavoces. Empezamos polo portavoz do Partido Popular. Sí, nós neste punto imos votar en contra, nada máis. Gracias. Portavoz do Partido Socialista. O Grupo Socialista vai votar a favor de non admitir o escrito presentado por Berta González Romero. Xa, como di no informe de Secretaría, non cabe ese novo recurso. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Igualmente vamos a votar a favor de este recurso. O que diga o técnico non somos nós políticos ninguén para contradecir. Gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, eu tamén quería aproveitar para dar os parabéns ao persoal municipal, sobre todo a intervención e secretaría, non, que nos facilitou toda esta documentación, que é bastante, a través de medios telemáticos. Entón, iso creo que é de agradecer, e que, bueno, que continúe, que non teñamos ningún problema, porque así evitamos, como sempre, tiñemos acceso á información, pero ahora témola de maneira telemática. Eu creo que iso hai no que dicir parabéns. Nós tamén imos a votar a favor desta proposta. Pois moitas gracias. Imos proceder entonces á votación. Votos a favor desta proposta. Votos en contra. Ninguna abstención. Apróbase a proposta por 6 votos a favor e 4 en contra. Pasamos ao apartado C de mocións, onde están as mocións de urxencia. Non hai ninguna moción presentada en tempo e forma e tampouco hai ninguna moción de urxencia. Entonces pasamos ao seguinte punto, ao punto D de control do Goberno. Punto 8, rogos e preguntas. Empezamos polos rogos. Algún rogo? Non hai ningún rogo escrito. Se hai algún rogo oral, voulle dar primeiro un turno ao portavoz do Partido Popular. Ben, visto a parálise na que se atopa o Concello de Dodro, sen ter as contratacións necesarias, con orzamentos que se aproban a final de ano prácticamente sen posibilidade de ser executados, co Departamento de Servicios Sociais prácticamente desmantelado, quixéramos pedir ao señor alcalde que non volva a pedir nada máis á Dirección Xeral de Administración Local. Non vai a ser que llo conceda novamente, e se quere facerlle un favor ao seu compañeiro de partido e alcalde de Boiro, que non sexa a conta dos veciños de Dodro. Nada máis. Eu agradezco o rogo, pero tamén lle prego que se aclare un pouco máis. Non sei que ten que ver o Concello de Boiro co Concello de Dodro, e nós seguiremos pedindo á Administración Local o que nos parezca convinte. E terceiro, vostede acaba de facer un rogo en función de prácticamente. Eu tamén lle rogo a vostede que espere a ver se iso é finalmente así como vostede di. Gracias polo rogo. Bueno, teremos en conta o asunto. Algún rogo máis por parte de outro portavoz? Non, nada máis. Pasamos ás preguntas, que é o seguinte apartado. Constan 3 preguntas por parte do Partido Popular. 3 preguntas. O orden, se presentaron con o mesmo número de registro ou se presentaron... Secretaria, por favor, se presentaron con o mesmo número de registro ou... En primer lugar está a 12 do 10 de 2021. Sí. Despois as outras dúas presentáronse Xuntas, xuntas. vale, moi ben. Bueno, pois lle parece que as lea o señor portavoz do Partido Popular, que foi o que as asinou. No lugar de La Pela, en Lestrode, estáse a construir un inmoble do que non temos constancia que teña emitida a correspondente licencia urbanística. Se incorpora este escrito plano de situación e foto da obra. Por iso, en que Xunta de Goberno foi aprobada a licencia urbanística correspondente a ese inmoble? Foi aprobada na Xunta de Goberno do 22 de 6 de 2021. Seguinte pregunta. Nas alegacións presentadas polo señor Castro en relación co expediente de Augas de Galicia
número expediente 15.71568 polas obras do desvío do rego Manselle, exponía o seguinte. Punto terceiro. No que respecta á comporta que, segundo a autorización, debe colocarse no punto de converxencia entre ambos leitos, o novo e o antigo, para aliviadoiro nos casos de chea que non existía no momento de emitir o informe á Gardería de Augas, a día de hoxe estánse a coordinar os traballos para a execución no punto de derivación entre os leitos dun aliviadoiro mediante perpiaño disposto en xeito transversal ao leito cunha altura dos 20 centímetros ao que se une con porta metálica con bastidor tamén metálico ancorado ao leito natural do rego mediante perpiaños paralelos ao eixo do mesmo leito. A día de hoxe foi feita esa comporta tal e como describen nas alegacións feitas, contratouse unha empresa para a súa realización ou, polo contrario, foi realizada polos empregados do Concello. A primeira parte non foi feita a comporta ainda, a segunda parte estamos mirando que é o máis conveniente. Segunda pregunta. Estamos rematando o mes de outubro. Esta está dirixida ao señor Concelleiro de Benestar e Servicios Sociais. Estaba ya a contestar ao alcalde. Contesta vostede? Sí. Entonces o señor Concelleiro non pode contestar. Pode, pero non quere. Non quere. Usted non quere contestar. Isto é unha pregunta. Sí, non, é que... É unha pregunta eso que está facendo. Digo porque já desconto das... Non, é que se dirixan as preguntas ao Concelleiro para que responda o Concelleiro. Vale. Estamos rematando o mes de outubro e non hai noticias sobre as axudas da escolaridade. Durante o goberno do Partido Popular, estas axudas sempre estiveron a disposición dos que as necesitaban ao comezo do curso escolar. O señor Mariño di que os veciños de Dodro estarán atendidos máis rapidamente ou menos rapidamente e que traballa moito, pero o seu traballo non se ve. Entón, as axudas da escolaridade van sair menos rapidamente ou xa non van a sair? Ou é que de tanto que vostede traballa as axudas á escolaridade voltáronse invisibles? A primeira pregunta, as axudas van a ser pronto, e a segunda pregunta, non se votaron isto. Moi ben. Remate das preguntas orais, escritas, e agora el turno das preguntas orais. Por favor, do Partido Popular, por favor. Gracias. Augas de Galicia convocou recentemente unha liña de subvencións que permitía solicitar aos concellos dúas axudas, unha para saneamento e outra para abastecemento. Recentemente falaba o señor Castro que tiña un plan para obras dese tipo, polo que supoñemos que terá solicitado os dous tipos de subvención para saneamento e abastecemento. Tendo en conta isto, nos pode explicar para que proxectos de abastecemento e saneamento solicitou esas dúas subvencións? Será contestado no próximo turno. Moi ben. Podo ler a seguinte pregunta? Podo ler. No informe de control interno feito de recortes, menciona a señora secretaria unha serie de contratacións pendentes cando toma posesión do seu cargo no Concello de Dodro, así como que parte da solución sería incorporar máis persoal. Debe ser que agora sí é posible incrementar a plantilla do Concello. Durante os 8 anos de goberno do Partido Popular se fixeron as contratacións en tempo e forma. Os orzamentos se aprobaban en prazo e se executaban no ano. Agora resulta que desde a incorporación de novos funcionarios nada chega. Lle recordo que a asesoría xurídica, a consultoría técnica urbanística, o contrato do arquitecto ou mesmo o servizo de asistencia no fogar levan meses, anos, sin ser realizada a súa contratación, vulnerando de xeito continuado a legalidade. Tendo en conta que a iniciativa do funcionamento do Concello recae no seu goberno, nos pode explicar por que razón non son capaces vostedes, despois de ter esa secretaria que vostede escolleu, a realizar esas contratacións pendentes dende fai meses e incluso anos, que é o que lles falta agora? Contestarei no seguinte pleno. Perdón, que quede claro que se lle contestará no seguinte pleno. Sí. Ya fago directamente ao señor Abuimo. Por favor, señor Alfonsín, algunha pregunta máis? Sí. Cantas ten, creo? 5. Temos 5. As orais son unha por Nada, vostede continúe, por favor. Visto o informe sobre o control interno do noso Concello, non deixa de sorprender que desde o propio Goberno se reconoza que no orzamento do ano 2019 existía unha partida para a auditoría interna que non se quixo facer.
ao mesmo tempo que se fai un informe que tenta disfrazar o rexeitamento á responsabilidade que corresponde ao órgano fiscalizador do Concello. En todo caso, é evidente que por parte da Secretaría do Concello están máis preocupados con tapar as ilegalidades do señor Castro que en atender a función administrativa que teñen que desenvolver. Señor Castro, teremos que voltar a solicitar a vista do expediente urbanístico aberto á señora Tourís Boga porque falta documentación nese expediente. Pódenos decir por que se oculta no expediente urbanístico aberto á señora Tourís Boga a providencia da alcaldía e que motiva a apertura de dito expediente, así como 3 escritos do seu primo Manuel Tanoira Tourís e as solicitudes de informes xurídicos feitas por vostede ao señor Babio Arcai? Será contestado no siguiente... Perdón, repito, será contestado no siguiente pleno. Moi ben. A educadora familiar desarrolla unha función moi relevante de gran complexidade que require unha cualificación profesional moi específica. Vimos de falar con varios veciños que estaban sendo asistidos pola educadora familiar que nos comunican que a educadora familiar do Concello iniciou un período de baixa que nas actuales circunstancias é evidente que será de varios meses. Señor Mariño, nos pode explicar que persoa vai realizar a tarefa de asistencia que viña facendo a educadora familiar ás familias de Dodro e a partir de que data? Será contestado no vindeiro pleno. Moi ben. Por último, señor Mariño, realmente aínda sigue creéndose vostede que conta algo nun goberno onde é máis importante pagarlle a un concelleiro 22.000 euros por organizar torneos de bolos que contratar a un auxiliar administrativo de servicios sociais? Ou realmente vostede aínda pensa que vale algo o seu apoio nun goberno onde é máis importante poñer as fotos dos hórreos que xa todos os veciños coñecen que ter previsto unha solución para cando a educadora familiar colla baixa e seguir mantendo un servizo que leva 15 anos manténdose de xeito ininterrompido? Aínda máis, realmente pensa vostede que conta algo nun goberno que saca a contratación do fin de semana de mulleres en poucas semanas, pero que a vostede non lle sacan a contratación dun auxiliar administrativo en 12 meses? Non lle deixan convocar as axudas de escolaridade e non son capaces de ter unha solución para sustituir a unha empregada cunha función imprescindible no noso Concello sabendo que ten que coller obrigatoriamente a baixa médica? Vostede xa ten demostrado que é un fenómeno da xestión pública, incapaz de gastar os cartos que lle poñen diante, pero é que, ademais, aínda non se dou conta que son os seus compañeiros de goberno, os mesmos que están desmantelando os servicios sociais do noso Concello, mentras que lle fan creer que dirixe unha concellería? Nada máis. E a pregunta? Eu non é unha pregunta. Bueno, pois en todo caso será respostada se somos capaces no siguiente pleno.